Bueno, acabamos de coñecer os datos turísticos do ano 24, ano xa pechado, os 12 meses, e a verdade é que son dunha enorme satisfacción. Galicia superou, ademais cun marxen amplio, os 8 millóns de visitantes e contamos tamén os que se alosaron en vivendas turísticas. Por lo tanto, este crecimento, que foi moi importante nestes últimos anos e que dende a pandemia aproveitou todo ese novo turismo, eses novos visitantes que buscan o que ofrece Galicia, o que temos que facer agora é mantelo, aplicarlle tamén esa desestacionalización, ese conseguir que os visitantes veñan non só os meses centrais do Brao, que van seguir vindo, senón tamén durante todo o ano e que coñezan todos os lugares da costa, do interior, todas esas maravillas que Galicia ten que ofrecer. Pero, dende logo, o turismo en Galicia ten un futuro moi prometedor, cada vez supón unha parte máis importante do emprego, do noso Produto Interior Bruto, e xunto co resto de actividades económicas forma esa economía potente que ten que seguir medrando.